Os socialistas Rafa Villarino e Marga Martín valoraron os investimentos do Estado na provincia centrándose en dúas vertentes respectivamente: as infraestructuras e a política social. O senador reflexionou sobre o declive sociodemográfico de Ourense, incidindo en que a única alternativa é a inversión para crear oportunidades no territorio. Estamos a falar de 554 millóns de euros. Unha cifra altísima e en consonancia cas necesidades que ten esta provincia. A máis importante que a ferroviaria, temos por unha parte os 125,5 millóns de euros do tramo Taboadela-Seixalbo da variante exterior, unha variante exterior cuxo custo estimado de 475 millóns de euros. A estación intermodal, finalmente licitada en 112 millóns de euros, en obras, por suposto, e tamén se puxo en marcha o desenvolvemento da implementación do Sistema Europeo de Xestión de Tráfico Ferroviario, por as siglas en inglés o RTMS, con 63,2 millóns de euros. Ten que ver cas estradas. Nas estradas é un investimento moi importante o que ten que ver ca 56 entre Lugo e Ourense en dous tramos. Un é o de 53,3 millóns de San Martiño a Barrela, que está en servicio dentro do ano de 2020, e outro é o dos 29,34 millóns para o tramo de Eiras Vedras Quintela da variante norte aquí en Ourense. Iso permitirá, como todos sabemos, esa variante norte que se empeza a poñer en marcha con estes 29,34 millóns de euros, permitirá que Ourense sexa, por fin, non sexa a única excepción nas provincias, na capital de provincia de España, que non teñen circunvalación. Pola súa banda, a deputada no Congreso destacou o que significaron as subidas das pensións e o salario mínimo interprofesional ou a reforma laboral para a nosa provincia. A pensión media en Ourense está ahora en 1.035 euros e estaba, cando deixou de gobernar o Partido Popular no ano 2018, en 782 euros. Polo tanto, son 264 euros máis que están a cobrar cada un dos nosos pensionistas. Desde que goberna os socialistas, o salario mínimo subiu 400 euros, é dicir, o 54% de subida de salario mínimo interprofesional. Esa subida beneficia a 14.000 traballadores e traballadoras da provincia de Ourense. 30 anos de risga e non chega a 600 beneficiarios na provincia de Ourense. O salario mínimo, o ingreso mínimo vital xa chega nestes momentos a 10.092 beneficiarios en Ourense. E se sumamos desde o ano 2022 os perceptores do ingreso mínimo vital na provincia de Ourense, son máis de 15.000.